A Deputación da Coruña lanza un ambicioso programa para impulsar o comercio local. Merca na Vila é unha iniciativa dotada con 6 millóns de euros para permitir aos cidadáns obter descontos de ata 100 euros para consumir nos pequenos establecementos da provincia. A campaña actívase o 20 de outubro e ten como obxectivo apoiar a economía local e a fixación da poboación no rural, en concreto nesas vilas con menos de 20.000 habitantes. O presidente da Deputación, Valentín González Formoso, destacou a importancia desta medida como un dos maiores programas de fomento de consumo da proximidade en Galicia. Explicou que o programa Merca na Vila busca mobilizar 25 millóns de euros en vendas no comercio local, un sector fundamental para as economías rurais. Este Merca na Vila, un programa ambicioso que ten un orzamento de 6 millóns de euros que, para que nos fagamos unha comparación e unha idea, a Xunta de Galicia nas súas accións comerciais para apoiar o comercio orzamenta 7 millóns de euros, 7 millóns e medio de euros para toda Galicia no exercicio 2025. A Deputación orzamenta 6 millóns de euros para unha súa provincia e para concellos de menos de 20.000 habitantes. Por tanto, estamos a falar de que o impulso que lle vai a dar ao comercio esta acción temos considerado que vai a ser sobre uns 25 millóns de euros como mínimo que vai a mobilizar de recursos privados e públicos neste exercicio 2025. Os comercios da provincia xa poden inscribirse na plataforma para participar no programa. Unha vez finalizado o proceso de adhesión, os cidadáns poderán acceder aos descontos dende a web oficial do programa. Os descontos serán automáticos entre 5 a 15 euros por compra, dependendo do importe da mesma, e estarán disponibles ata o 20 de novembro ou ata esgotar o orzamento asinado. Implementar unha liña de descontos en 3 tramos, con 100 euros por habitante maior de 18 anos que se adhira a este programa, 100 euros por cabeza, en 3 tramos de desconto entre 5 e 15 euros en función do gasto que fagas en cada compra, con un límite máximo de 100 euros. Hasta os 100 euros podes ir gastando descontos dos 3 tipos, por tanto, falamos de 6 millóns de euros, 25 millóns de euros de mobilización de recursos e 100 euros por cabeza por habitante maior de 18 anos. Pola súa banda, José María Seijas, presidente da Federación Galega de Comercio, felicitou a Deputación pola súa aposta decidida polo comercio local e asegurou que esta medida será clave para a dinamización económica das vilas. Son agora mesmo unha prioridade para nós estes comercios do rural. E así o entende tamén a Diputación Provincial da Coruña e particularmente o seu presidente, Valentín González Formoso. El e o seu equipo non podemos menos que felicitalo por este programa de apoio ao comercio local da provincia e por facelo con unha aposta firme decidida, como demostra ese orzamento de 6 millóns de euros para dinamizar a actividade económica e comercial destas vilas, promovendo as compras nestes establecementos con 100 euros a cada persona usuaria que descargue o seu bono. Co obxectivo de revitalizar as economías locais e fortalecer o sector comercial das vilas da provincia, Merca na Vila é, sen dúbida, un paso adiante para un futuro máis próspero no rural galego.